Coincidindo co Black Friday, o Concello de Boiro volve poñer en marcha entre o venres e o sábado a Feira do Comercio, na que os establecementos participantes ofrecerán descontos especiais e agasallos. Este venres co Black Friday e o sábado ca noite aberta, pois vamos a esperar unha velada, un fin de semana intenso no noso municipio, animar aos boirenses e boirenses a consumir no comercio local e, como ben tamén dicía a concelleira, pois tamén os veciños e veciñas de toda a nosa comarca que se trasladen este fin de semana a Boiro, porque vamos a ter moitas actuacións a nivel cultural e animación, non? E que, ademais das promocións comerciais, o Departamento de Cultura deseñou unha ampla programación complementaria composta por espectáculos teatrais, animación de rúa e música. Dará comezo o venres pola tarde co espectáculo itinerante Os Trasnos Revoltosos e o Blues do País, e continuará durante toda a xornada do sábado. Temos ás 11:30 os obradoiros infantís, onde se fai reciclaxe, onde se vai a facer maquillaxe, que aos rapaces tanto lle gusta, e despois temos un pasacalles tamén itinerante, que é a mecánica Rolling Band. E pola tarde volvemos outra vez con máis actividades, vamos a ter un fotocall, que é as Damas de Rosas, que estará aquí na Peonil, e despois dous espectáculos itinerantes. Tras o éxito das últimas edicións, repite tamén a ruleta da sorte. Os clientes disporán dunha tirada por cada 10 euros de compra e obterán agasallos directos. Cos tickets de compra do viernes e do sábado, pois podedes ter unha tirada con un ticket maior a 10 euros. Na ruleta, pois como vedes, vamos a ter moitísimos agasallos, como bolsas, estes dispositivos para levar o móvil, tazas. Para nenos tamén temos colores e material. Esta campaña conta co financiamento dos fondos Next Generation a través dunha subvención para o proxecto de modernización do Centro Comercial Aberto de Boiro.